Diu, dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo escara vai tras del noite e día, pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. Entren as momias, son bellas como andar de pé. Entren as momias, protexen sempre a Ramsés. Entren as momias, e polo mundo adiante van. Entren as momias, os 5 xuntos contra o mal. Entren as momias, son bellas como andar de pé. Entren as momias, os protectores de Ramsés. Entren as momias, e contra as caras loitarán. Entren as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están. Crente convencido. O príncipe tiña razón. Con esta roupa pasamos desapercibidos. Armón! Hola, onde vai Raf? Sae dai. Non quero sair. E por que non? Parezo vulgar. O príncipe é moi sabio, así que sae dunha vez que tamén pasarás desapercibido. Sí, ademais, tes boa pinta. Ai, que ninguén diga nada. Jacal, teño unha idea. Por que non intercambiamos a roupa? Dillo a Nefertina. Igual ela intercambia contigo. Son o barco sereno na tempestade. Son o barco sereno na tempestade. Sí, isto debía valer. Definitivamente é o que quero levar. Ai! Ai, señor, canto o lamento. Non, por favor, señorita, foi culpa miña. Sempre é culpa miña, aseguro yo. Ai, señor. Son alérxico a la... Ai, meu pobre. Traia aquí, que lle axudo eu. Que amable é vostede. Nefertina está botando máis tempo na tenda ca nós. Estou preocupado. Paréceme que iso é o que ven sendo o privilexio feminino. O que de que, ó? Por fin, non era sen tempo, tardas máis cara. Discúlpeme, señorita, pero foi tan amable que ao mellor algún día podía convidala a tomar un café. Estáme pedindo unha cita. Perdóeme, espero que non a ofendera. Ai, non, para nada. O que pasa é que non tomo café. Tome, igual podíamos contemplar o solpor algún día desde aquí. Que lle parece o venres? Teño que marchar. Espere, por favor, espere. Oi. Señorita amable, señorita. Está ben. Solte agora mesmo. Pero que... Ei, ese é amigo meu. Temos que ir para a Esfinxe antes de que alguén nos vexa aquí. Primeiro témolo que levar a él ao hospital. Estás falando en serio? Home, non o podemos deixar aquí así. Vamos.
Outro fracaso dos xaptís. Inzo deles as rúas para que dean coas momias e eses zoupóns de barro atópanas e deixanas escapar. Non é cousa deles sós. Ti é o home máis rico e o bruxo máis poderoso do mundo, e non é que o fagas mellor. Aposto que hai dúcias de persoas que ven as momias todos os días. Mira para aquí, nesta revista hai fotos de pés grandes botando unha lavadora. Déixame ver iso. O mundo dos chismes paga $100 por fotos de algo paranormal ou sobrenatural. Xa está. Que é o que está? A motivación. Vou ofrecer $10,000 a quen nos poida levar ata as momias. 1,000,000 de ollos son mellores cos meus dous. As momias non se poden agachar dunha cidade enteira e cando as encontremos, librarémonos delas para sempre. Sí que coidaron del. Quedei preocupada cando o deixamos aquí onta a noite. Agora que xa sabes que o teu herói xa está atendido, podemos marchar desta casa dos enfermos, por favor. Por que temos que estar tan sós no mundo? Aquí hai alguén que nos botou unha man. Quero esperar a que esperte e agradecerlle persoalmente. O noso deber é protexer a Ramsés. Se nos expoñemos ao mundo e Escara ve quen de localizarnos, podemos quedar sen príncipe. Tes razón. Adeus, vendedor da tenda. Grazas. Momias, penso que vin unhas desonada. Tranquilízate, Bingley, son un barco sereno, son un barco sereno. ¡Ah! ¡Momias! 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 Señor Bingley. ¡Aí! ¡Aí! ¡Momias! Este é o señor Henderson. Tivo un accidente esquiando. Pero estaban aquí, minas, e falaronme todo. Señor Bingley levou un golpe moi forte na cabeza. Está confundido, non hai momia ningunha. Pero eu vinas, vendinlle roupa a unha. Por favor, señor Bingley, tense que tranquilizar. Quere ver un pouco a televisión? Igual ten razón. Volvo agora mesmo. Recorden que esta é a Semana das Momias. Das momias? Son Hal e Bessie Bingabel. Estou aquí para contar a increíble verdade. Temos $10,000 para a primeira persoa que me trae a probas de que hai momias entre nós. Pódenos confirmar os rumores. Demóstreo no próximo programa de Hal e Bessie. Vaya, $10,000. Señor Bingley, trouxenlle a factura do primeiro día. Ten seguro médico, non ten? Teño probas. Teño probas de que hai momia. Eu teño probas. Eu saín cunha momia. Meu pai era unha momia. Eu fui momia de adolescente. Que? Mellorei moito. A min secuestraronme unhas momias. Quen quere probar estes caramelos? Momias de goma. Pero de onde saíron todos estes tolos? Vostede o dai atrás. Cal é a súa historia? Eu vinas unha vez. Eran 4. 3 homes e unha muller. Momias, digo. Unha tiña un brazo dourado. Supoño que isto non se pode considerar unha proba. Ese último, que veña para dentro e que se aseguren de que marcha coa nosa tarxeta de visita. Está seguro? De acordo, vostede manda, señor Stone. Vostede, veña por aquí. A ver, por que un pobre miña xoia vira as momias unha vez non quere dicir que as vai a ver nunca máis? Ai, miña querida Jeca, que pouco entende a natureza humana. A televisión, a fama instantánea, sacrificarían o que fose por teren o seu momento de gloria. Bravo! Oh, oh, oh. Escoita,
$10.000 e un programa sobre min, Biggs Beasley, o cazador de momias. Fai, me falta unha cámara grande, quero unha foto boa. Boa non, espectacular. Pois, a ver, tenas de alcance curto, de alcance longo, cámaras de visión nocturna, audio digital, esa é moi boa. Micrófono oculto, porque penso que anda buscando alguén, amigo. Perdón, pensei que eran axentes estranxeiros, son moi astutos. É que medido zoom? Home, se quere o mellor... A Freddy Cam. A Freddy Cam? Sí, fana para que pareza un xoguete. Pero é unha máquina de alta tecnoloxía, co último en lentes alemás. Oh, moitas grazas. Que teña sorte. Vaya chalado. Ai, acabouse Elvis. Sei que estás aí. Caeulle isto. Aínda que me leve un mes, aínda que me leve un ano, vounas encontrar. Polo menos podo gozar do solpor. O solpor, a moza guapa momia, o solpor. Quedamos de vernos na praia para ver o solpor. Hai veces que quedo realmente impresionado coa miña xenialidade. Por fin demos con elas, e desta vez vou asegurar persoalmente de que non escapan. Levamos moito tempo aquí. Temos que marchar. Por min estupendo. Estar así ao aire libre dame arrepíos. Desde que nese programa lles puxeron prezo ás nosas cabezas, xa sei como se sente un león do deserto. Famento. Ese tipo da tenda é a primeira persoa que de verdade quería estar comigo desde que viñemos para este mundo. A nosa soidade é mala de levar. A quen quero enganar? Porque había querer estar comigo unha persoa normal. Nefertina, non digas esas cousas. Atentos todos, temos compañía. Por favor, Jackal, é el, sei que é el. Temos que marchar. Deixa que me despida del. E non o volverei ver. Non o podo ver máis, pero quero lle dar as grazas por molestarse en axudarme. Esperámoste no rabo, Lilo. Grazas, Jackal. Hola. Hola. Alégrome de que viñeras. Eu tamén. Quería che dar as grazas por axudarme na rúa outra noite. Non coñezo moita xente e, desde logo, ninguén foi tan amable comigo. Que foi iso? Nada. É unha cámara. Por suposto que non, é unha... Xa dis! O que?
Trouxéchelos ti ata aquí. Traizoáchesme. Traizoarte? Non, eu nada máis que... Ai! Que é o que pasa? Non me deixes só. Coa forza de Ra! Espera aquí. Isto non está pasando, non está pasando, non está pasando. Coa forza de Ra! Así que fuches ti o que me guiou ata as momias. Un mano esmirrado. Onde está o príncipe? Quero a súa alma. Alma. Oh. Xaptís, xa destruíste las momias. Ah? Sí. Que foi o que fixeches? Vas pagar por axudarches. Deixao tranquilo, para ti non significa nada. Ah, pero parece que para ti sí que significa algo. Vaite daqui, Escara. Estás me dando ordes. Non! Dá a volta. Encargo meu de Escara. Non podemos arriscar a vida de Binsley. Raz, sácanos daqui. Entendido. Vostede, ei, vostede. Que? Ah, xa, é vostede. O que nos contou o das momias. Teño unha proba. Saio en directo dentro de 15 segundos, vamos! Oxe, con Halley en directo, unha proba de que hai momias entre nós. O que? Non tiña ningunha cámara cando o sacamos da praia. Igual volveu despois buscala. Paréceme incrible que estea pasando isto. Díganos, señor Binsley, vostede afirma que lles fixo fotos a esas momias. Sí, paréceme que as fotos falan por si mesmas. Loitan contra un bruxo malvado que ansía facerse co espírito dun rapaz que é príncipe. Que é o que estamos vendo? Unha pelexa a morte. Non, o animal que aparece nas fotos. Ese é o osiño Freddy. Pero onde están as momias que afirma que fotografou? A ver, ela está aí. Non lle ve a cara. Está claro como a auga. Seguridade! Podémola apagar. Estás ben. Foi amable comigo unha vez. Botei 10 minutos con el e estraguei a vida. Non podemos facer nada para axudarlle, Nefertina. Ás veces o noso traballo é solitario. Ás veces. Tesnos a nós. Queres parar? Me estás tirando todos a mí. Ai. Que me dicías? Quen me dera que non o coñecera nunca. Pois a min non. Vix? Hola, vexo que sabes como me chamo. Despois de todo o que che pasou, paréceme que o sabe toda a cidade. Lamento. Non te preocupes, logo me recupero. Pagou a pena por coñecerte. Grazas por dicires iso.
Non, espera, espera, por favor, espera. Presdía un rapaz que un segredo descubriu. Dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo Escara vai tras del noite e día, pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, protexen sempre a Rapsés. El ten as momias, e polo mundo adiante va. El ten as momias, os 5 xuntos contra o mal. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, os protectores de Ramsés. El ten as momias, e contra Escara loitará. El ten as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están.